Boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario número 11 do 25 de setembro do ano 2025. Seguindo a orde do día, na parte dispositiva, no primeiro punto, temos a aprobación da acta anterior número 10 do pleno ordinario do 31 de xullo de 2025. Algún comentario sobre a acta, Partido Popular? Sí, bueno, nós antes de comentar a acta, pois nada, gustaríanos, como este é o primeiro pleno ordinario que se celebra despois da terrible vaga de incendios que asolou parte do territorio da nosa comunidade, pois queríamos, bueno, desde aquí mostrar o noso apoio e solidaridade con todas as persoas que se viron afectadas e, bueno, agradecer tamén o traballo de todas aquelas que se implicaron na extinción deses lumes e particularmente pois os traballadores deste concello que acudiron a esas emerxencias. En canto á acta, o texto final creo que está incorrecto, que é unha copia do pleno ordinario do mes de xuño e, polo tanto, faltarían a parte de rogos e preguntas e sobraría todo este párrafo. Tes por aí a acta impresa, Mónica? E que remata, sendo as 23:55 horas do día 26 de xuño, procedes a levantar a sesión, quedando pendentes os puntos 5 e 6. Isto creo que é da acta anterior. Colouse. Da acta de xuño. Sí, colouse. E falta os rogos e preguntas, polo cal pediría que a deixaran en riba da mesa para a súa corrección. E tamén me gustaría saber, porque se inclúe o texto dunha moción que non se debateu no pleno. Nunca se incluíron os textos das mocións que non se debateron. É que non, pregunto porque nunca o vin, entonces non, me parece moi raro que se inclúa o texto dunha moción que non se debateu no texto da acta, porque non se dou a conocer a moción máis que e por último, non entendo tampouco a referencia que se fai grupo mixto muros de entrada. Non sei se en outras actas se fixo, pero eu fixeime en esta que fala nuns casos de muros de entrada, do partido político muros de entrada, e en outros casos do grupo mixto muros de entrada. É unha curiosidade, non sei moi ben por que aparece desa maneira. Bueno, incluíuse o texto da moción a criterio de secretaría, da moción que non se debateu, sí que é certo que bueno, non chegou a debatirse, sí que se deu a coñecer por parte dos grupos. Non dá para máis. Debateuse a urxencia. Claro, deuse a coñecer a moción aos grupos porque a nos deronnos a copia. Todos os grupos tivamos a copia, entón. Pero sempre se dá a copia das mocións para debatir a urxencia e nunca se incluíu, por eso o pregunto. Bueno, me pareceu unha curiosidade, me extrañou, dixe non sei se que o inclúen por algo ou tal. E a parte está, faltan todos os rogos e preguntas e esta parte non procede, entendo. Non sei a referencia que trae aquí da pegada digital e do vídeo se é correcta, porque eso non o comprobei, a verdade. O vídeo estaba correcto, que evidentemente emiteuse en directo e está tal cual. Pódense ver os rogos e preguntas tamén na videoacta do pleno. Últimamente xa non se estaban incluindo rogos e preguntas na acta redactada, porque están na videoacta. Foi o que se comentou xa máis veces. Pero bueno, sí que é certo que hai cousas que hai que corrixir que foron erros, como de que se colase o párrafo. Estou comentando os erros que encontrei. Non digo nada máis. Comento para que se corrixan, lógicamente. Partido Socialista. Nos, a vista de que ten bastantes problemas a acta, non nos opoñemos a que quede en riba da mesa e que se modifique e se volva a ter outra vez e aprobámola. Señor Lago Álvarez, por muros centrado. Gracias, non sei se me escoita, pero hoxe non funciona directamente o aparato, estou recibindo o retorno. Os primeiros
os primeiros minutos non fun capaz de escoitar. Quítao, cando falas, e que outra noche teño que facerme, home. Escoitámosche perfectamente, Con retraso, Manolo. que eu acabo de decir. Non escoitei precisamente a queixa de Inés. Unha queixa. No, pero eu veño con retraso. É dicir, que me chega con retraso. Non era unha Me queixa. chega con retraso. Manolo. Acerca... Isto parece un fantasma. Quita un momento, Manolo. Manolo, quita un momento que che falo alto. Quita. É que chégame con retraso. Bueno, ese é o problema que me chega a intervención. Está un calado, está calado, pago que pechado, estou escoitando disposto. Sinto. Sí, porque escoitas a grabación. Olvidouse un aparatiño. Mira, Manolo, así escoitasme. Faloche máis alto, si eso. No. Bueno, pois... Pero con retraso. Vale, pois No, tomamos... pero con retraso. Pois tomámoslo con paciencia, non pasa nada. Se falades máis alto, paso desto. Vale, pois eu falo alto, non hai problema. Vale. Non pasa nada. Mira, o Partido Popular facía as anotacións de que se colou un párrafo da acta de xuño, que era o párrafo final, que se incluíu un error na data do párrafo, máis que nada. Non, na data non, porque está dicindo que deixa os pendientes os puntos 5 e 6 da orde do día, que eso non é así. Sí. O texto é corresponde... Colouse o párrafo. Claro. Colouse un párrafo. O pasar a acta, colouse un párrafo da acta anterior. Que se incluíu un texto dunha moción que non se chegou a debatir. Preguntou tamén por que algunhas veces se fai referencia ao grupo mixto Muros Centrado e outras veces se fai referencia a Muros Centrado, e máis que non están incluídos a redacción dos rogos e preguntas. E pide que quede sobre a mesa a acta. O Partido Socialista di que eles tampouco se opoñen a que quede sobre a mesa, dado que hai estas anotacións ou estes apuntes do Partido Popular. Con permiso, ten o seu sentido, que quede sobre a mesa, que se corrixa. Ten o seu sentido, si se considera, pois fagas así, non pasa nada. Ainda que non se aprobe ahora mismo, os acordos da corporación son de executar inmediatamente, independientemente de que estuvera ou non estuvera, ou este ou non este aprobada a acta. Si pode ser, tranquilamente, se corrixe, vai corrixir, listo. Ben, pois, se vos parece ben, queda sobre a mesa a votación da acta para o próximo pleno. Non hai ningún problema. Ben, o segundo punto é o recoñecemento da compatibilidade dunha traballadora municipal. Unha traballadora municipal, a psicóloga do TIM presenta a compatibilidade, a petición da compatibilidade que a ten que resolver o pleno. É un dereito que teñen os traballadores que está amparado pola lei, pero, inda que este amparado pola lei e que sexa que lles corresponda, o pleno ten que dirimir sobre eles. Entón, turnos de palabra, Partido Popular. Bueno, nós non temos moito que decir, non esperamos que isto non sea consecuencia de ambiente de traballo que teñen nese departamento, senón que sea, pois unha iniciativa da traballadora que quere facer unha actividade complementaria a que está realizando e, como lle dixemos o traballador que solicitou a compatibilidade no último pleno, pois que sea para ben. Ben. Partido Socialista? Bueno, nós tamén que sea para ben e que, como tal ela manifesta na súa solicitude, di que non vai interferir para nada na labor que fai no Concello, co cal a nos parece fenomenal que a xente queira mellorar na súa labor. Ben. Señor Lago Álvarez? Gracias, alcaldesa. É un dereito que ten a traballadora, dos diferentes modos de nómina, sueldo, grao, trienio específico de productividade, destino e demais, non lle afecta en absoluto, consecuencia por miña parte, sin problema algún.
un pequeno detalle. Da documentación que nos envía, rogo que se envíe completa. En canto se fala da solicitud da traballadora, o que non aparece por ninguna parte é a súa solicitud na documentación que se nos envía por parte do Concello. Para outras veces e con outros detalles, importante é unha recibín. Si o tes na man, Manolo. Si o tes na man. Sí. No, está, Porque me pasa a traballadora. No, está na documentación. Bueno, na nosa estaba. O correo mandouse igual para todos, O correo mandouse igual para todos, podía ser que se colara, pero... Por a miña parte, problema ningún de ningún tipo. Reconocerlle a compatibilidade con este novo traballo, pequeno ou grande, que vai ter a traballadora. Bueno, pola nosa parte, apuntar que a documentación sí que está incluída, que podía ser que se colase, pero se o Partido Popular di que recibeu, o correo mandase igual para todos os membros do pleno, entón ten que estar tamén recibido. Pola nosa parte é un dereito da traballadora, non hai ningún motivo para negarlo, vai a seguir executando o seu traballo e ela, como ben di na súa solicitude, nos mesmos termos que a toda agora, entón non hai ningún motivo como para non darlla. Non sei se queredes algún segundo turno de intervención ou se pasamos a votar. Partido Popular. Pois nada, de o que comentamos antes. Gracias. Señor Lago Álvarez. Nada máis que aportar. Pois entón pasamos a votar. Votos a favor do recoñecemento de compatibilidade. Pois queda aprobado por unanimidade. Vale. O terceiro punto é a modificación, claro que acabo de mover a hora do día, a proposta de aprobación da modificación da ordenanza de política de seguridade da información do Concello de Muros. Bueno, isto é máis que nada, esta política de seguridade xa aprobamos o ano pasado, pero para que nos aproben o esquema de seguridade hai que cambiar aí un párrafo donde digamos que en liñas xerais o que se fai é eliminar da redacción todas as leis as que fai referencia e se deixa a redacción referida á legalidade vixente para evitar ter que andar modificando a nosa ordenanza cada vez que haga un cambio na lei. É o que nos din dende a Deputación para que nos aproben a política de seguridade. Non ten moita máis cousa porque en realidade non cambia os puntos da política senón as leis as que fai referencia. Ben, turnos de intervención, Partido Popular. Para que lle aprobe quen? Porque isto xa está aprobado e publicado no Boletín Oficial da Provincia. Sí, pero para que se aprobe o Esquema Nacional de Seguridade temos que ter a política de seguridade aprobada. Que a política de seguridade está aprobada na ordenanza de novembro de 2023. Do 23, exacto. Pois, para aprobarnos o esquema de seguridade dignos que temos que corrixir a ordenanza. Que tamén o aprobamos aquí en pleno. Sí, pero, a ver, temos que volver a corrixir a ordenanza por este tema. Que é pois eso, en vez de facer referencia a todas e cada unha das leis as que se hai que acoller, pois faise referencia á legalidade vixente. Ben sendo iso. Da outra forma, se nomeásemos cada unha das leis, cada vez que unha das leis deixa de estar vixente, a nosa ordenanza tamén quedaría desfasada. É un requisito que nos poñen para aprobarnos o Esquema Nacional de Seguridade. As leis, cando se modifican, as ordenanzas se adaptan ás leis vixentes e nada máis, pero parece un punto así pouco como de recheo para nada. Isto xa está aprobado desde 2023, me sorprende que sea un requisito imprescindible aprobar esa modificación, pero bueno, nós non nada que decir, se é así. Non vimos ese requerimento, nin esa documentación, eso sí que non veu na documentación do pleno, simplemente veu unha proposta para modificar o punto 5 da ordenanza, sin máis. Pola nosa parte, nada que comentar máis. Bueno, nos entendemos perfectamente que efectivamente hai que poñer que se adapta a legislación vixente polo que dixo a señora alcaldesa, porque se ponemos o nombre da lei, o número e a orden da lei, mañá temos que volver a cambiar, temos que volver a traer aquí a cambiar. Entonces ponemos legislación vigente e vai todo o mundo aí dentro en ese paquete sin problema.
Ben. Señor Lago Álvarez. Son eu. Telegráficamente, é moi habitual que ese artículo 5 fai referencia a 19 leyes e regulamentos, que ao cabo dun tempo pois se cambien e se modifiquen. O texto da reforma se estará disposto na legislación vixente en cada momento. Non me parece mal nin extraño que se cambie. Nada máis. Ben, pois, como ben entenderon o resto dos grupos, pois é un tema máis que nada de operatividade para que a ordenanza non haga que andar modificando a cada vez que se cambia unha lei. É un trámite máis que nada técnico. Aquí é, sobre todo, o traballo dos técnicos. Os técnicos que están traballando no Esquema Nacional de Seguridade foi a eles a que nos transmitiron, mirade, hai que cambiar esta ordenanza para que aprobemos o Esquema Nacional de Seguridade e, seguindo o criterio dos técnicos, traese a modificación da ordenanza. Entón, non é unha modificación sustancial en canto ao contido, pero sí en canto a operatividade da ordenanza. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Nada máis, que hai multitude de ordenanzas que fan referencia a leyes e non sei se poden pensar de modificar isto. Nada máis. Señor Lago Álvarez, segundo turno de intervencións. Ando perdido. Vou poñer os aparatos, ainda que escoite un retraso, pero polo menos vou escoitar algo. Tócame ahora. Tócache. 2 líneas. O mismo que fixe no pleno onde se aprobou a ordenanza. Creo que en maio de 2024. Me absteño. Pois, entón, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da ordenanza? Abstencións? Abstencións? Dixo que se abstiña, señor Manolo. Votos en contra? Abstencións. Ahora escoitei. É que leva uns segundos de retraso, pero polo menos escoito algo. Vale. Entón, abstense, verdad? Xa me estuven. Vale, para aclarar. Mil perdóns. Pois Para o próximo día queda aprobado por maioría absoluta. Non pasa nada. Ben. Ben, entón pasamos agora Algo máis, non sei. ao cuarto punto. Mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Non. Espera polo retorno. Falamos de mocións. De urxencia, sí. Mocións de urgencia. Pero ainda non escoitei. Mil perdóns. Nada, Pero é que non isto... Ai, o que me espera, Dios mío. Bueno, hai que acelerar a Vamos a ver. reproducción do YouTube. bien. Bueno, ahora me estou escoitando. Reparte, Manolo. A ver, por aquí, por alá e por acolá. Esto por lo menos. Sí, con 9 segundos de retraso. Bueno, explica a urgencia, ¿vale? Bueno. A urgencia, Explico Manolo. urgencia. Bien, voy a ello. Vamos a ver, presento unha moción para a inclusión... Sí. Presento... dos traballadores do GES... Isto ahora mismo. Espera, cando fale de sopoño, pero é que o tema da urgencia. Esta moción que presento se titula Inclusión dos traballadores do Grupo de Emergencia Municipal do GES no CENAE 8425. Por que ten urgencia? Bien, unha, porque non se presenteina con tempo suficiente e non foi traída nin a comisión e moito menos a pleno. De unha parte, cousa que non entendo, non dou entendido, por parte da alcaldía, unha e outra vez se me di e se me contesta
dicíndome que non é unha moción, que é un rogo, etc. Bien, por outra parte, non é nada novo que desconozca a corporación, porque creo que en abril de 2023, por parte dos componentes do GES ou a súa representación sindical, fixeron esta petición ao Concello, cambiarlle o grupo, o CENAE, que teñen o grupo CENAE 84, que é moito máis completo, máis aínda contando de que hai unha sentencia xudicial que os reconoce como bombeiros. Consecuencia, o Concello é unha máquina administrativa, este quen este debe seguir funcionando. No seu momento, en abril de 2023, presentaron esa solicitud, non foi contestada, e agora mesmo eu veño ao pleno, solicitando que se teña en consideración instar a alcaldía do Concello a realizar xestións necesarias para cambiar o CENAE, etc. Usted pode decirme, non, isto é un rogo, isto é aquí ou isto é lá. Vale, eu entendo que é unha moción. Usted repite moitas veces que mellor que se o din 13, mellor que o digan 7, que ten máis forza. Con toda a seguridade, pois usted non era conocedora disto, xa que entrou antes do seu mandato. Eu que estou pedindo é que se instar a alcaldía, que non é ordenar, instar a alcaldía a realizar a xestión necesaria a Seguridade Social para cambiar o CENAE en cuestión. A parte dos problemas que, se non se fai, que pode traer no seu momento que se suceda algún tipo de desgracia que ninguén quer, que se o pleno é conocedor, pois pode traer problemas de tipo administrativo ou incluso de tipo penal, ou non facerlle este reconocimento aos traballadores que o están solicitando. Nada máis. Ben, sobre a urxencia, Partido Popular? Nós non o consideramos unha cuestión urxente. Eu creo, non sei se esta reclamación a fixo o GES ante o Concello, pero isto é unha clasificación nacional de actividades económicas. Non me parece que sea, non sei, urxente debatir isto. Ben, pola nosa parte, como xa se lle dixo moitas veces, no, despois do PP vai o Bloque e despois o PSOE. Como xa se lle dixo moitas veces, o criterio desta alcaldía é que instar a alcaldía é un rogo, entón pode o ler en rogo sin problema ningún. É certo que presentouno con un marxe de tempo, pero, bueno, baixo como un rogo, o que nós entendemos que é como un rogo. Non o consideramos urxente, tranquilamente pode vir o seguinte pleno modificando para que sexa unha moción. Pola nosa parte non o imos a considerar urxente. Partido Socialista? Bueno, a nós tampouco nos parece urxente. Si é certo que hai que facer cambios na mellor en laborales o GES, estánse facendo pouco a pouco, pero, bueno, estas mocións suelen ser de urgencia en plan de hoxe para mañán, o sea, isto pode solucionarse durante máis período de tempo. A parte disso, eu si falei cos traballadores, con todos os traballadores. Si é certo que estaría ben que se cambiara, pero non ten moita urgencia nin para eles nin para min. Nada máis. Señor Lago Álvarez. Gracias. Non se me poña en dúda que non foi presentado no ano 2023. Non se me poña en dúda. Foi presentado no ano 2023. Non se atendeu por unha circunstancia ou por outra, polo que fora, non se atendeu. Para min,
para min resulta, pois ahora mismo, unha urxencia. Para min sí que resulta unha urxencia. Que non queren considerarlo como urxente é que pode ser un robo. O seu criterio. Alguén en algún momento lle dirá non é así. Non é así. Votemos, arranquémonos e que vayan, como se suele dicir aquí polas calles de Muros. Non sei se alguén máis quer facer un segundo turno de intervención sobre a urxencia. Pois pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Manolo, votas a favor da urxencia, non? Ou ben con máis retraso. Ai, que maliño estou. Manolo, votas a favor da urxencia? Eu sí. Pois levanta a man. Levanta a man. Vale. Ben, listo. Abstencións? Votos en contra? Queda desestimada a urxencia. Segunda moción, si se me permite. Por urxencia. Vamos a ver. Bueno. Moción ao Concello para mostrar solidaridade coa poboación civil afectada por conflitos internacionais. Me quedo con dúas, se pode ser, perdón. Se dá ca dereita, se xice ca esquerda. Non, ese. Si fai falta un... Inés, perdón, porque si teño... Es azafata. Non me costa levantarme, non me costa levantarme, non hai problema. A min tampouco me importa, Manolo, Bueno, non pasa nada. agradecido. Manolo, explica a urgencia primeiro, vale? A urgencia. Sí, podo darlle un minuto para que lean algo? Sí. Podemos? Podo coller unha, Sí, Manolo? sí, temos todo. Esto. Hola. Hola. No, esto xa non vai. Hola. Bueno. Orates.
Manolo, explica a urxencia. Vamos a ver, isto é algo do que falo aquí, mostrar solidariedade coa población civil afectada en conflitos internacionais. É algo que está aí e que entendo e creo que o Concello de Muros, como tantos outros o están facendo, pois debe manifestarse. Do conxunto do que das solicitudes que se fan ao pleno, non creo que ninguna pode ser extraña ao pensar me dá a impresión que da totalidade de todos os presentes e de moita máis xente ou persoas de Muros. Consecuencia, solicito do pleno aprobe declare a urxencia desta moción que previo debate pois xa se verá o que pode pasar con ela. Ben. Partido Popular, sobre a urxencia. Bueno, urxente é que cese a violencia en esa zona, particularmente a que sufren os palestinos, pero creo que xa o Concello, os veciños e o propio Concello tivo oportunidade de mostrar. Creo que xa o propio Concello e os veciños de Muros tiveron oportunidade de mostrar o seu rexeitamento contra a violencia e a situación que se está, a matanza salvaxe que se está a vivir en Palestina. Entendo que quedou bastante clara cal é a posición do noso Concello ao respecto. Rematou? Sí, gracias. Ben, pola nosa parte, como ben apunta o Partido Popular, atendendo a convocatoria que fixo a propia FEGAM, convocouse unha concentración o venres pasado na porta do Concello e leuse o manifesto aprobado no SEO da FEGAM no que están presentes distintas sensibilidades políticas e creemos que é un texto que conseguiu o acordo e o consenso. Si ben, sí que é certo que é urxente que se fagan todas as manifestacións posibles, pero temos logo dúbidas sobre o texto. Entón, igual o debate se pode estender longo e tendido, e creo que é un debate que hai que dar, xa se dou na FEGAM, pero hai que dalo. De todas formas, sí que é urxente. E sobre todo é urxente que deixen de bombardear Gaza, iso é o máis urxente de todos. Partido Socialista? Bueno, nós non solamente creemos que non é urxente, senón que ven con retraso. Todo canto se pon aquí, todo está feito. O sea, o Concello de Muros fixemos a nosa manifestación en contra da violencia, da masacre de Gaza, leemos o manifesto aprobado por todos os grupos políticos na plaza do Concello, o manifesto da FEGAM, o Goberno de España rompeu relacións con Israel e tomou medidas, todas as medidas que estaban de momento ao seu alcance. Todo o que se pide aquí é unha repetición. Nós único creemos é que está buscando, como o concelleiro de Muros Centrado non ven a ese minuto de silencio porque non lle pareceu importante, non lle pareceu foro adecuado para estar aí, pois ahora traeno aquí e busca un minuto de gloria. Nós creemos que isto non é para andar xogando con este tipo de cousas. Co cal, si temos que volver a decir o mismo e volver a recuncar de que se debe acabar ca violencia, non temos ningún inconveniente en volver a facelo unha vez e mil veces. Ahora, isto en realidad urxente non é. Isto está todo feito. Outra cosa que non fixera él, pero vamos a darle el minutito de gloria para que o lea e se sinta útil. Pero isto está feito por nós, polo Goberno de España, e que creo que pola Xunta de Galicia, pola FEGAM, por todo o mundo. Non é o momento porque creo que xa o fixemos e aunque o fagamos 20 veces non é demais. Por iso digo que se o hai que volver a facer, volvemos a facer. Pero o mellor, en vez de ler isto, deberíamos ler o texto da FEGAM. Bueno, segundo turno de intervencións. Señor Paco Álvarez. Segundo turno empeza polo Partido Popular. Non, pero expuxo vostede. Vamos a ver, un minutiño de gloria, nada de nada. Nada de nada. Esas palabras na túa boca sobran.
porque ti eres a máis amiga de ter minutiños de gloria. Que todo iso está feito? Non é certo, non é certo, Cantos documentos saliron do Concello de Muros dirixíndose a un lado e a outro dicindo non estamos conforme con eso? Ningún de ningún tipo. Facer unha concentración estupendamente. Si non puden estar, pois non puden estar. Non é para reprochar. Eu teño, non vivo do aire. Vivo de un negocio, malamente de un negocio que teño aberto na calle Ancha. Entón, esas palabras na túa boca sobran dirixidas a min. Sobran dirixidas a min. Xa sei os peros que me tes, pero me dá igual. Aguanta e soporto de todo. Votado o que teñades que votar, que eu me manteño en presentar por urxencia a moción. Rematou? Sí. Partido Popular. Nada máis que comentar, gracias. Bueno, nós pola nosa parte, como xa lle dixen, o Concello leu o manifesto da FEGAMP, aínda así sí que creemos que é urxente porque todas as manifestacións son poucas, vendo a barbarie que está habendo. Entón, imos votar a favor. Partido Socialista. Sí, nós tamén votamos a favor. Señor Lago Álvarez, quere pechar o turno de intervención sobre a urxencia? Nada máis, gracias. Votos a favor da urxencia. Votos a favor, Manolo, levanta a man. A favor da urxencia, Sí. Perdón, pero sinto moito. No. Pero o próximo día trae un aparato como Dios manda, pero sinto moito. Non me estou enterando de gran cousa. Sinto moito. Non, va. Sí, no. Non se pode facer. Bueno, Vale. queda aprobada a urxencia por unanimidade. Ben, neste punto, se vos parece, vou a propoñer un receso, porque nós, pola nosa parte, creemos que o texto da FEGAMP igual é máis indicado e vámoslo propoñer como enmenda, pero vámoslo a imprimir estas cousas, e ao mesmo tempo, pois, cada grupo pode debatir sobre o que considera. Se nos dades, 5 minutiños para traer o texto. Bien, vale. Ai. Temos este.
Bueno, volvemos agora a continuidade do pleno. O grupo de goberno propón unha emenda á totalidade que é facer unha declaración institucional tomando o texto aprobado por unanimidade na FEGAM. Xa que, bueno, así con unha vista rápida hai varios puntos dentro da moción que presenta que non que de aprobalo serían nulos de pleno dereito ou surxen dúbidas sobre como se poderían levar a cabo. Sin prexuicio de que se poida facer aínda así, pois promover actividades, por exemplo, como pon, que se poden facer, surxen dúbidas sobre o proceder da aprobación. Entón, nós propoñemos a emenda á totalidade utilizando o texto da FEGAM. O texto aprobado pola FEGAM. Hai que votar a urgencia, non? Debatir a emenda e votar a emenda. Entón, agora temos que debatir a inclusión da emenda, vale? Bueno, ou a modificación, neste caso, porque propoñémolo como emenda de sustitución. A totalidade. Sí, claro, emenda de sustitución a totalidade. Señor Lago Álvarez. Vamos a ver, no campo administrativo, para presentar unha emenda á totalidade ao texto meu, prudente, digo eu, é dicir, aí na mesa quen sabe moito, hai que admitir a trámite a emenda que eu presento. Pero xa admitimos a urxencia. Votamos por unanimidade a urxencia da moción. Sinto. Eu que votei. A favor. Yo lo parto, bueno, menos mal. Vale, entón, sí, votado e acontecido, pois cabe presentar, se acaso, pois unha emenda á totalidade. Ben, pois, sobre a emenda, Señor Lago Álvarez, estaba agora mirando os turnos. Señor Lago Álvarez, sobre a emenda. Nada máis que aportar que o texto presentado. Partido Popular, sobre a emenda. Bueno, nós en estas cuestións, como en outras moitas que son de interés xeral, digamos, e que aceptan pois, as persoas como humanidade, pois entendemos que a humanidade é un valor engadido sobre os acordos que se podan ter. Parecenos ben a moción da FEGAM, que ademais pois, foi respaldada por todos os consellos nese organismo e entendemos que sería acaído pois facer unha emenda de sustitución e aprobar por declaración institucional esta moción da FEGAM. Ben, Partido Socialista sobre a FEGAM. Si, nós tamén estamos de acordo en facer unha emenda a totalidade e instituir a moción presentada pola da FEGAM. Bueno, pola nosa parte, evidentemente, a proposta da emenda, ben, porque creemos que, aparte de que hai certos puntos que nos xeran debate na moción presentada polo señor Lago Álvarez, as cousas hai que chamarlle polo seu nome. Eu voto en falta na súa moción palabras que están reconocidas pola ONU como xenocidio. Aquí, na súa moción, parece que fala dunha guerra entre iguales, e non, o que está a pasar en Palestina non é unha guerra entre iguales. Hai un Estado que ten unha superioridade armamentística clara que está masacrando a outro. Entón, non é... As cousas hai que chamar polo seu nome, non vamos a hacer simplemente estamos en contra das guerras. Home, sí, estamos en contra das guerras, pero hai guerras e guerras. En este caso, non é unha guerra ao uso. Aquí hai un xenocidio e a historia abrirá-nos os ollos. Estou segurísima de que probablemente cando vexamos o que está a pasar agora mesmo en Gaza haberá a gran parte da maioría que a día de hoxe non se posiciona, que dirá como permitimos que pasase isto. Ás veces non aprendemos as leccións que nos dá a historia en outros casos, pero bueno, esperemos que desta vez polo menos a comunidade internacional se posicione claramente
a condenar o que ocorre. Eu voto en falta ese posicionamento na súa moción e creo que no texto da FEGAM sí que se recolle máis amplamente. Señor Lago Álvarez. Sí, me di, por favor, en que parte do texto da FEGAM fala de xenocidio. Estaba puesto por aquí. Está aquí. Diga, en que parte, a ver. Que o goberno israelí deixe inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra o Povo. Moi ben, vale. Cometer actos prohibidos na Convención sobre o Xenocidio contra o Povo. Ben, estupendo. Por outra parte, en que, señora secretaria, se é posible, en que parte das leyes que regulan o andar dos plenos se di que se poden presentar unha emenda á totalidade? Me lee, por favor, o artículo, pero onde se pode presentar unha emenda á totalidade. Enmiendas la propuesta de modificación de un dictamen o proposición presentada por cualquier miembro mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del asunto. De lo único que vi o ROM acerca das enmiendas. Bueno, é dicir, ustedes saben, non temos aprobado o reglamento orgánico con todo que regule as enmiendas máis pormenorizadamente. O cal a regulación que temos que aplicar é o ROM. pero non fala en absoluto de emenda á totalidade. Non fala. Bien, vale, faced o que quirades, Vale, me va igual. Xa acabei. Sobre a emenda, algún turno de intervención máis? Partido Popular, queren engadir algo máis? Non, o que comentamos. Creemos que a unanimidade é un valor con estas cousas. Nos parece ben a proposta que presentou a FEGAM. Tampouco temos nada en contra da que presenta o señor Lago, pero nada máis que decir. Todo o que se faga para evitar esa matanza, nada máis. Partido Socialista? Nós tamén estamos de acordo que a unanimidade é moi importante nestes temas e sobre a manifestación, a lectura que fixo a señora secretaria, coincidimos totalmente con ela porque fala de emenda e non desbota ningunha das posibles enmendas co cal, se non desbota ningunha das posibles enmendas, está falando de todas as enmendas. Co cal estamos de acordo en que se sustituía pola da FEGAM. Bueno, antes de votar, sí que quero facer unha aclaración na impresión que vos din, pon en Santiago de Compostela, 16 de setembro do 25, habería que modificalo por en Muros a 25 de setembro do ano 2025, vale? Entón pasamos a votar a enmenda. Sí. Votos a favor da enmenda? Queda aprobada a enmenda por maioría absoluta. Entón agora debatimos a moción enmendada. Señor Lago Álvarez. Non me situei. Bueno, esperamos 10 segundos, non pasa nada. Non me situei. Que se aprobou agora? Ahora aprobouse a enmenda. Entón, como se aprobou a enmenda, hai que debatir a moción enmendada. Vale, é un tema técnico, pero o procedimento administrativo é así. Sí, o procedimento administrativo di que eu non podo votar, porque non votei, agora mismo. Abstencións? Vamos, hai que reconocer a cousa como é. Abstencións, a miña. Vale, Pero hai pois entón xa ten razón. Hai que facelo, alcaldesa, hai que facelo. Cando ten razón non lla quito, é verdad. Como había maioría absoluta, non seguín propoñendo os votos. Ten razón. Quedo usted escrutinada, como suele decir. Entón, sobre agora pasamos a debatir a moción. Señor Lago Álvarez, como vostede foi quen presentou a moción, corresponde a vostede iniciar o turno de debate da moción agora. Emendada. É a súa moción. Se está emendada, xa me deixan a mí, en albis, de non poder defender xa a moción. É que é así. Vamos, a cousiña como é. Emendada a moción, aprobada a emenda na súa totalidade, eu non teño nada que defender ahora mismo, porque xa o que eu presentei quedou completamente descartado. Ou non é así? Vale, pois é así. Que vou defender o que xa quedou de lado? Nada.
Rematou? Sí. Vale. Partido Popular? Parece mentira que estamos falando dunha matanza. Nos, bueno, estamos completamente de acordo co texto que se pon aquí, que se pide, pois, é unha ocasión, ademais, pois, oportuna, digamos, porque este fin de semana, pois, a ONU está reunida, vai debatir estas cuestións, e entonces, bueno, si desde ali nos poden escoitar, pois que sepan que desde o Concello de Muros, que a nosa voz atravesa o Atlántico, pois estamos, a nosa posición é esta, vale? A que se recolle en este texto, que non creo que sea oportuno ler, porque entendo que xa se leu para todos os veciños. Nada máis pola nosa parte, gracias. Pois nós coincidimos coa declaración feita pola FEGAM e agora oficialmente tomada por parte do pleno da corporación. Non podemos permanecer impasibles, e aínda que non teñamos a forza que pode ter un goberno central, cada recuncho do planeta, aínda que sexa con un altavoz pequeniño, debemos dicir que o que se está cometendo en Gaza é un xenocidio, que levan moitos anos masacrando palestinos, e o que se está facendo ali é inasumible para unha sociedade que se di avanzada, e que temos que ser todos e todas os que digamos que estamos en contra desta masacre, que non é unha guerra, é unha masacre, e que Israel ten que deixar dunha vez de bombardear Palestina. Partido Socialista? Bueno, nós xa estuvemos na plaza con todos os veciños e veciñas de Muros refrendando este manifesto da FEGAM, leendo e refrendando, e parecenos ben agora volvelo a refrendar, como non podía ser de outra maneira, no pleno, e si, como dixo a representante do Partido Popular, ojalá se escuite, ainda que a nosa voz sea máis pequeniña, ojalá se escuite ca mesma forza en todos os sitios e seamos capaces de parar este gran xenocidio que estamos a sufrir. Señor Lago Álvarez, segundo turno de intervencións. Non máis que aportar. Se non hai máis turno de palabra, non sei Eu se alguén... quería comentar unha cousa, porque a mellor o señor Mario sabe. Hai xa bastantes anos, no ano 80, por aí, houve unha persona de Muros que se chamaba Ángel París, que publicou un libro que se chamaba Árabes ou judíos, imposible la paz. Ángel París murió en Pensacola. Sí. É que eu recordo ese libro do ano 80 ou así, debía de ser. O sea que fai 40 anos. 45 anos. Que estábamos falando de eso. Eu creo que o señor era un visionario, cura. Era cura, verdad? Non era cura. Era, non se dice cura, como é? Era... No. Franciscano. No. De Iglesia sabe Manolo, No. Sí, bueno, o curas dos ejércitos. Sí, era militar, sí, era castrense. É que eu xa recordo ese libro, bueno, recordo o libro que tiñan na portada o mapa. Sí, Ángel París. Que dicir, que fai 45 anos xa estábamos falando, bueno, estábase falando de eso desde aquí, desde Muros. Era un inciso nada máis. Era militar. Como militar e como misionero. De que Pepe? De Pepe, do meu cuñado. Ah, vale. Tío? Tío de Pepe, do meu cuñado. Sí, de Mercedes. Fun a velo a Pensacola. O tío de Cova de Jatos? Sí. Ah, vale. Xa sei quen é entón. Si, eu tiña a idea de que era un cura ou frai. Era militar, era, non sei como se chaman. Castrense, sí. Pero era... del Army. Capellán. No, del Army. Sí, pero era capellán. E de feito... Eran os curas dos ejércitos. No, era... non sei como chama. E de feito, alá tiñan uns beneficios especiales porque tiñan bancos para eles.
Bueno, ídesme perdonar, pero creo que non procede agora falar da Vale, vida de- de non, unha Pepe. persoa que ademais, bueno, xa está Vale. morta e non está aquí no pleno, é unha persoa privada No, que... eu falaba do libro. Sí, pero unha cousa é nomear o libro e outra cousa é irnos a mirar quen é a familia do escritor. Fixo unha defensa sempre moi forte do Tu cuñado, sí. antisionismo este señor. Vale, votamos, veña. Pois igual levo recuperar o libro. Sí, igual había que Sí, mirar non se tengo teña yo, na biblioteca, porque o libro recordo, pero... Pasamos a votar a enmenda, pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Pois queda a moción aprobada por unanimidade. Hai máis mocións por urxencia? 10 segundos. Hai que dar 10 segundos. No, vale. Pois se non hai mocións por urxencia, pasamos ao quinto punto. Dar conta das resolucións de alcaldía número 623 do 2025 do 1 de xullo ata número 766 do 2025 do 29 de agosto de 2025 e das actas das xuntas de goberno número 14 do 9 de xullo, número 15 do 23 de xullo, número 16 do 30 de xullo e da número 17 do 27 de agosto de 2025 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Rogos e preguntas, Partido Popular. Bueno, nós queríamos, porque nos chamou bastante a atención, que dan conta de 4 xuntas de goberno local e en 2 delas pois, hai os votos do grupo de goberno pois, se dividen, digamos, incluso chegan pois, a facer advertencias de responsabilidades penales e legales e non sei que. Entonces queríamos saber si hai algún recurso ou denuncia relativo ao acordo adoptado na Xunta de Goberno Local número 14 do 9 de xullo de 2025 sobre a autorización do traspaso da concesión do Bar San Francisco. A día de hoxe, se o hai, o Concello non foi comunicado. Moi ben. E queríamos saber se hai algún recurso ou denuncia respecto do acordo adoptado na Xunta de Goberno Local número 15 do 23 de xullo de 2025 sobre licencia urbanística para a construción dun camping na Formilla. A día de hoxe, se o hai, o Concello non foi comunicado. Moi ben. Vale. Tamén queríamos saber se entregou a documentación que solicitou a Mancomunidade do Lixo en varias ocasións, polo que sabemos. Muros era un dos concellos que non a entregara. Gustaríanos saber se... Está pendiente de enviar. Non a entregaron, entonces. Si está pendiente, non se entregou. Vale. O plan complementario da Diputación parece que ten prevista unha cantidade para o Concello de Muros de 220.000 euros. En ese plan complementario, que sepamos, se aprobou unha obra que era de Agrocobo, a segunda fase, como obra complementaria para incluir nese plan complementario. Entonces queríamos saber se se sigue mantendo esa obra ou a executar no plan complementario. Pois, polo de agora non chegou a comunicación oficial. Nós tamén temos coñecemento de forma extraoficial, como imagino que terá vostede, de que se vai aprobar ese siguiente pos adicional. É certo que esa obra está aprobada xa polo pleno, pero, bueno, haberá que debatir. No, pero Agrocobo estaba xa... No anterior, sí. A que quedou sin ir era outra. Pero Agrocobo xa entrou no anterior adicional. Sí. Xa entrou? Sí. No complementario. Está claro, pero este é o complementario. No, é que ahora ven outro adicional. Vale. Claro, ahora ven o Bueno, pois complementario entonces, se xa teñen a obra esta, A de o Agrocobo xa financiamento, quedou... queríamos saber pois que van a facer con este diñeiro. Pois cando chegue a comunicación oficial da Diputación, Non teñen ningunha previsión. hai obras que haberá que decidir entre todos cales van ou cales non, ou que se fai con eles. Agora mesmo non llo podo dicir porque nós recibimos a comunicación esta semana, como recibeu vostede. Bueno, preguntaba porque, polo que eu recordo, tiña un acordo do grupo de goberno que se trouxo aquí ao pleno sobre unhas compromiso de executar unhas obras que non sepamos non están executadas. Se nos dixo que iban a
a ter que xa tiñan os proxectos ou que estaban traballando nos proxectos, pero non, bueno, non supemos máis. Entonces, gustaríanos saber se se pensa manter ese compromiso ou se vai a negociar outro acordo. Pois, como vostedes saben, na medida das posibilidades que posen unhas obras, traeránse unhas propostas ou outras. Pero non lle podo dicir agora mesmo que se vai a traer ou que non se vai a traer. Non teñen pensado manter o compromiso que adquiriron no seu momento, entendo. Hai que volver a negociar. Hai que encaixar números. Vale. Vostedes estuveron no goberno, saben que hai que encaixar números. Sí. Que podes querer facer 5 obras que se non che encaixan na cantidade que che dan, pois o mellor tens que facer 4 ou outras distintas. Xa. Bueno, nada, recoméndolle que visite a páxina da Diputación dedicada ao Plan Único, porque as únicas obras que salen ali do Concello de Muros son as que fixemos nós, porque como vostedes destinan todo a gasto corrente, pois ese non é fotogénico, non salen fotos deso. Vale. Queríamos presentar un rogo de se podían recoller o lixo en varios puntos, que hai reiteradamente lixo, particularmente no entorno do Punto Limpo, hai un depósito grande de SRs e outros desperdicios, no da Virxen que reiteradamente, pois, non sei se hai que facer ali algún tipo de investigación, pero reiteradamente siguen aparecendo, bueno, cousas ali constantemente. Tamén nos gustaría saber se se pagou algunha axuda dos plans de rehabilitación do casco. Inda non se pagaron, pero bueno, aproveito xa que pregunta, dígolle que se presentaron varias solicitudes que a maioría acadan a puntuación máxima, polo que se mirou por riba, que acadan a puntuación máxima. É unha pena que non se presentasen solicitudes para toda a cantidade de cartos que hai, pero bueno, como unha vez que se dé o que está agora, o plazo prorrógase automáticamente para o que sobre, pois pódese considerar que sigue aberta a convocatoria mentres non se agote o que hai. Pero bueno, pero non se pagou nada. Non, ainda non se pagou. Bueno. E por último, pois nos gustaría saber cantos vídeos, ou supoñemos que foron vídeos o que se fixeron, na mostra de teatro Xosé Agrelo, pois hai unha factura de 4.800 euros, que entendemos que por a realización de vídeos, entón gustaríanos saber cantos vídeos se fixeron. Fíxose un por cada actuación que hubo. Cantos foron? Laura, máis ou menos tes por aí están todos colgados na rede. Foi un por cada actuación e máis por cada actividade que se fixo en relación a... O sea que non saben por que pagaron 4.800 euros. Vale. Non, o que non lle sei dicir agora é se foron 20 ou 22, pero pagáronse por todos os vídeos porque se fixo un vídeo por cada un dos actos da mostra de teatro. Normalmente as facturas deben incluir os conceptos, entonces había que ser... non sei. Bueno, nada máis, moitas gracias. Señor Lago Álvarez. Gracias. Vamos a ver. Volvo a repetir o mismo rogo que fixen no pleno anterior e en plenos anteriores, que acerca dos decretos da alcaldía para que se presenten dentro os decretos deste mes. Esperaremos hasta o próximo mes de setembro, hasta o pleno de outubro, para contar con eles. E vou a repetir cas súas palabras. 10 de agosto de 2022 fixo o rogo, señora Lago, rogo que se envíen dos decretos actualizados ata a data do pleno, xa que tatatín, tatatán, etc. Insisto, o mesmo argumentado, o que lle valeu a usted estando na oposición, que o repiteu, se acaso sigo mirando, igual o repiteu máis dunha vez, tenlle que valer para ahora. E con todo o aparataxe electrónico que existe no Concello, non é nada complicado. Igual non se pode chegar justamente, ou polo menos chegar hasta o día ou o momento en que se fai se entrega a documentación do pleno. Volvo a rogar, quixera non ter que rogarllo o próximo pleno ordinario. É dicir, continuo.
Reparos de intervención. Nos acaba de decir con toda claridad que usted dá conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal, etcétera, etcétera. Deste viaxe, que según vin os decretos, pois hai bastantes reparos. Por lei é obligatorio traer a pleno os reparos feitos pola intervención municipal. Levamos 2 anos e algo e aínda non apareceu o primeiro. Hai que traelos a pleno. Eu pido, en todo caso, solicitarei no seu, e, se pasa o que pasa, pois terei que facer o que teño que facer. Lle rogo que teña presente completo que as resolucións contrarias aos reparos feitos pola intervención municipal teñen que ser traídas a pleno. Continúo. E desto xa van un lote de veces. E non me espanta, nin se espanten ustedes, que lle observei moi moito os seus 8 últimos anos estando na oposición e reiteradamente reiteraban pleno a pleno as preguntas. E fixeron moi ben. Relación de bens inmobles da entidade. Bien. Me explica o por que non se publica no portal de transparencia do Concello a relación de bens inmobles da entidade. Esta información xa tiña que estar en poder entregada á Corporación no Pleno de Constitución, 7 de xullo de 2023, e seguimos esperando por ela. Me dá a impresión de que eu vou solicitar unha vez máis por escrito e acabei, con isto acabei. Pois espere que lle contesto. Sobre a relación de bens inmobles da entidade ou inventario municipal, no momento no que quira pode pasar vostede polo Concello e consúltase de forma digital, porque está o arquivo digital. Precisanse unhas claves, dígolle por experiencia que esas claves dende a casa non funcionan. Entón, cando quira, vostede pode solicitar cita e veña a consultalo ao Concello, porque dende a casa non lle van a funcionar as claves. Non lle podo dicir o por que non funcionan dende a casa, igual é algún tema das liñas de seguridade, dende a casa non funciona, pero veña vostede ao Concello, pida que lle digan cando vir a consultalo, e consultalo dende aquí sen problema. O funcionario, o traballador que corresponda darálle acceso e poderá vostede consultalo sin ningún problema, porque non hai nada que ajochar. Está falta de actualizar, isso é certo, pero non hai nada que ajochar. Podo continuar? Continúo. Lle rogo tome en consideración que non me vale a resposta que usted me dá. Eu non teño por que vir aquí a mirar este documentación que xa tiña que estar en poder de todos os membros da corporación no seu momento desde o día 7 de xullo de 2023. Non me vale a contestación, non me vale, para nada. Continúo. Ben, bases das bolsas de emprego. Vexo sigo as convocatorias de bolsas de emprego que se convoca o noso Concello. Me chama a atención que constante e reiteradamente fala o asignar o salario a percibir polo traballador ou traballadora de 1.383 euros. Bien, que se corresponden co salario mínimo interprofesional para este ano 2025. Pregúntome, en moitas ocasións para as bolsas de emprego solicítase un tipo determinado de titulación, arriba ou baixo, ou como sea, e as cantidades que vexo son sempre a mesma, salario mínimo interprofesional. É normal iso. Acudir ao salario mínimo interprofesional de forma directa, expresa, sin ter en conta que se a persona que accede a unha bolsa de emprego ten unha titulación, non hai un reconocimento económico maior. Me chama, a ver se... Señor Lago Álvarez, as bolsas de emprego depende de cal sexa o posto, teñen un salario ou outro. Si é certo que, por exemplo, pois os que nós lle chamamos o PEL sí que veñen con un salario mínimo, pero sen ir máis lonxe, agora hoxe mesmo se publicou a listaxe definitiva da Bolsa de Emprego de Porteiro e ten o salario do posto que ten no orzamento o posto de porteiro. Depende do posto que se vai a cubrir. As de peón forestal, o capataz ten un salario diferente ao peón forestal.
depende da convocatoria. Sí que hai convocatorias que fan referencia ao salario mínimo interprofesional e hai outras convocatorias que non. Mais que nada porque se unha persoa ten unha titulación que a fai estar en determinado grupo, hai que pagar o salario base de acordo a ese grupo. E iso marco a lei. Non ben regulado nos orzamentos do Estado, non nos regulamos nós. Continúo, vamos a ver. Sobre o tema dos rogos, volvo a insistir. O que é un rogo, os rogos poden ser efectuados oralmente, por escrito, serán debatidos generalmente na sesión seguinte, hasta ahora mismo, por parte de diferentes personas da corporación, se fixeron rogos. Serán debatidos generalmente na sesión seguinte, cousa que non se ve que volvan a aparecer os rogos para o seu debate en pleno ordinario. E di a lei sin perjuicio de que podan ser na mesma sesión que se formulen se o alcalde ou alcaldesa ou presidente o estima conveniente. Vexo que usted non está pola labor unha de someter os rogos a debate, nin tampouco atraelos tal. Me explica por qué? Señor Lago Albert, eu non teño ningún problema en que se debatan os rogos. Ofreceuse varias veces a posibilidade de debatir rogos, e máis pola súa petición. O resto de grupos tampouco lle entraron ao debate. Entón, pues, bueno, eu entendo que un rogo é un rogo, que vostede pode rogar o que quira, e o rogo terás en consideración ou non. Entendo que se o Partido Popular coincide no rogo, lle está dando a razón, se o Partido Socialista coincide no mesmo rogo, pois tamén lle estará dando a razón, se non, pois, depende. Se quere, podemos votar aquí 2 horas debatindo os rogos do pleno anterior, pero quedase sin tempo para os rogos deste mes, porque as 12 levantamos campamento. Entón, eu non teño problema ningún de todo, en debatir os rogos, pero buscase un pouquiño de operatividade tamén. Podo continuar? Continúa. Rógolle que acepte a miña expresión, estou facendo outro rogo, de que usted ganou moitísimo en habilidade política, dirixindo o pleno da corporación. Non teño dúda ninguna, ganou moitísimo, porque me fala de unha parte do pan, non me fala da outra. A segunda parte é a primeira, que se non queren debatir, acontecer. Vale, hasta aí moi ben, cada un a súa libertad. E a segunda parte, non outra, que ten a presidencia a obrigación de traer os rogos a pleno na seguinte sesión. Eso é tal. Continúo. E falo xa, isto xa vai moi rápido, Falolle da fonte, voulle falar da fonte dun rogo acerca da fonte do Castiñeiriño, no barrio de Carmen, que se encontra en un estado bastante estropeada en canto a suciedade, ervas e demais. En algún momento, tamén me deron conta de que faltaba luz, pero, en poucos días amañaron e puxeron a luz no sitio. Falamos tamén, lle fago un rogo de actuación para cando sea, para cando se poda, na carretera ao Camiño do Mestre en Louro. Ali se fixe unha actuación de reparación do camiño, creo que foi na legislatura de 2007 a 2011. Quedou un anaco por arreglar, por amañar. E lle rogo que en canto se fora ou sea posible se amañe. Pasaron xa un lote de anos, non son infinidade de metros, é unha actuación bastante sencilla de poder facer. Lle falo agora outro rogo acerca do estado do punto limpo municipal. Teño moitas máis fotos, recollín algunhas, que está en un estado bastante lamentable. Me comentan, se nos fijamos nas fotos, o que falta aí é o
o ferro, o metal. Me falan de que están vindo de cada vez, bueno, deben ter calculado o tempo, e que veñen, digamos, a levar o ferro e o metal. E con motivo da búsqueda, pois deixan eso unhas condicións que podemos ver aí nada presentables, nin nada fáciles de poder andar polo sitio. Bien, me pode decir que é moi difícil, que non pode estar vigilado as 24 horas do día, e eu entendo perfectamente. Ahora, hai que ir pensando, tratándose dese tema e de outros moitos máis, en poñer cámaras de vigilancia, que non valen ningún disparate, se consiguen os permisos que hai que conseguir, non valen ningún disparate, e se ve claramente que é o que está pasando, neste caso, do punto limpio. Señor Lago Álvarez, permítame contestarlle a este rogo. Puxáronse cámaras de vigilancia e roubáronas. No punto limpo, puxáronse cámaras de vigilancia e roubáronas. Moi ben. Porque o problema non é tanto que teña cámaras, senón que está nunha zona afastada, donde a vigilancia ali é moi difícil, rompen a cámara, levan a cámara e aquí paz e despois gloria, por desgracia. O que hai é que valorar a posibilidade de mover o punto limpo ou que se fai co punto limpo, porque eu creo que co tempo e vendo todos os problemas que se xeran aí, pois é evidente que, bueno, non está en bo sitio para poder asegurar, para poder ter unha seguridade para o punto limpo. Pero xa lle digo que, por desgracia, o tema da cámara é ese, que se pon unha cámara van roubar a cámara. Porque xo fixeron, non... Continúo. Fonte de San Xosé, en Muros. Mil perdóns. Ben, o estado en que está é un estado auténticamente lamentable, casi co lixo e co limo que ten encima, casi non se pode acceder ao sitio. Rógolle que, na medida do posible, se proceda á súa limpeza. Bien, continúo. Número 10. Camiño de Rebordiño. Un camiño que vai dar desde a casa a parte de arriba, a parte dereita do edificio que chaman edificio Loureiro, camiño que vai dar concretamente como lle chamamos, a Portals. Hai un que baixa pola esquerda directamente, escaleiras, e un que en L tamén vai dar, o que fai a L, que vai dar ao estado de San José. Na medida posible que se proceda a súa limpeza. Según os decretos, unha cousa e outra, ahora mesmo durante meses, me parece moi ben, que vai haber unha pequena brigada de medio ambiente, etcétera. A ver se é posible que lle den un repaso a todo o que hai que darlle un repaso. Continúo. Acerca dos contenedores soterrados. Están aí desde a legislatura 2011-2015. Siguen pasando os anos, non están en uso, moitos deles están deteriorándose moitísimo, non sei por que extraño motivo, porque son de moi bo, aparentemente son de un material bastante bo. Ten o seu goberno pensado de alguma maneira cometer a reparación, do que hai, o uso, que se poñan en uso de alguma maneira. Parece ser que, segundiño na máis, que o problema que se planteou xa en corporacións anteriores é que a mancomunidade non dispoñía de un vehículo perfectamente adaptado para levantar ou para facer recollida do lixo. Ten pensado tratar de arreglar de alguma maneira ese problema? Mire, xa se fixeron varias xestións. O problema non é que a mancomunidade non dispoña do camión, porque a mancomunidade dispón do camión xa dende fai varios anos. O problema é que non se utilizaron dende que se instalaron, están estropeados, e a posta a punto agora mesmo é máis cara que os propios contenedores. Entón, hai que encaixar e, ademais,
eu quero facer un apuntamento que os contenedores soterrados que hai, inda que se puxasen todos a funcionar, bueno, que puidésemos poñelos todos a funcionar, non serían suficientes tampouco para recoller o lixo que xenera o casco. Non chegaríamos a eliminar os contedores tradicionais. E poñelos a andar agora mesmo costa máis do que costou a súa instalación case. Continuo. Praia da Villeira Bornalle, un roubo que lle fixen 24 de abril deste ano, na Duna da Moreira, na desembocadura, unha árbore xa sigue estropeando o espacio natural. O problema non é que agora mesmo sea un, sino que son varios pinos ou árboles do tipo que sea que están agora mesmo estropeando o sitio. Se me contestou no seu momento de que se habían dirixido a Costas, que se é competencia, non é competencia, ou isto ou aquilo outro. Iso hai que buscarlle unha solución antes de que produzca un impacto medioambiental en esa duna. Se volveu a dirixirse a Costas en petición de que saquen eso de aí. Sí, nos volvemos a dirixir, e Costas di, é verdad que é a nosa competencia, pero se queredes quitar, deixámosvolos quitar. Pero, bueno, nos creemos que a competencia de Costas é que os ten que retirar Costas. Máis que nada, porque se o retiralos nos facemos algún dano no sistema, bueno, na Mureira, a culpa vai ser nosa. Entón, preferimos que se retire Costas. Aparte de que é a súa competencia. Bien, continuo. Do Camiño a Sistamares, do que falei o 29 de maio, en pleno de 29 de maio, fíxose unha actuación de limpeza, como din ali no lugar, en Logro, de Olo de polas Sacras. Pero tamén no mismo pleno, dentro do mismo rogo, falei dun espello. No acceso principal ao camiño, conduce o establecemento hostaleiro, casas particulares, tránsito de vehículos, os que pretenden acceder a comarcal 550 vense cunha baixante sin visibilidade. Visibilidade que se incrementa cando diferentes vehículos aparcan ao fondo, casi, á dereita e á esquerda, pese a haber unha línea amarilla, línea amarela, e restringen e poñen en perigo a incorporación dos vehículos á carretera. Volvo a rogarlle a instalación dun espello frente a este acceso na beirarúa, no Pinar, de forma que quen baixe poda ver se veñen coches dun lado e de outro. Ao mesmo tempo, xa que ahora mesmo se está aí pintando de amarelo por aquí na vila os determinados sitios, tamén pintar, volver a repintar esas zonas de amarelo ali nese espacio. Son rogos, non? Bien. Manolo, un momentito. Sí. En Sistamares, os vehículos que están aparcados a un lado e outro son na baixada de Sistamares ou na carretera general? Na baixada, xustamente. Na baixada de Sistamares? Nos 40 grados que hai ali. Pero na baixada de Sistamares... Sistamares é abaixo. Xa, pero que hai casas dos dos lados. Perdón, Sistamares é arriba. Abaixo. Claro, abaixo na que baixa a carretera general. Ao lado dun establecemento e de outro. Vale. Dicir, abaixo, o que dai camiño do hotel tal, Playa Atlántica, abaixo de todo. Vale. Abaixo de todo, vamos, eso é un sitio bastante complicado. Continuo, non tardo moito, isto xa acabas enseguida. Planchas de ferro nas rúas de Muros e outros lugares. Volvemos a falar das planchas de ferro. A pregunta, vémolas por Muros en un lado, en outro, vémolas por outros sitios, en un lado e en outro. Hai algún plan, de alguma maneira, para arreglar o que están tapando os baches, ou que sea que están tapando esas planchas? Pois mire, agora, dentro de non moito, probablemente o próximo mes van comezar co arranxo de unha parte da Rúa Real. Non vamos a mañalo
antes de meter os camións para que volva a fundir, porque que ademais ali na calle Ancha afundeu por culpa dos camións que traían hormigón e que facían ali a obra. Hai que facer arranxo, despois de que se faja o arranxo, levantaránse as pedras para poder deixalas a nivel. Pero se imos ahora e as levantamos e para o mes lle pasan os camións por riba, van a volver a fundir. Entonces... Habilidade inmensa. Non lle falaba da calle Ancha precisamente, para nada. Hai máis planchas de ferro por un lado por outro. Non lle falaba da calle Ancha. Mira, perdón. Na Rúa Real empezan actuacións para o mes, máis ou menos. Sí, xa conozco. Mire, teño aquí en roxo dúas preguntas non contestadas do pleno anterior. Lle falaba na páxina 90 dos decretos de maio, de xuño, de un portátil por importe de 2.238 euros e lle pedía explicación a que departamento foi para ese portátil. Quedou en contestarme, vexo que non me contestou. Sí, pois ten que desculpar que non vin como que non contestar esa pregunta. Foi un portátil que se mercou nun dos decretos da páxina 90, vale. Contestolle para o próximo mes porque a verdade é que non o mirei, Moi ben, mire, con respecto tamén ao non contestado, teño un roxo. Bueno, hubo alguna outra pregunta non contestada, pero eso sí me... Vale. Non é un portátil, é a audioguía portátil. O aparato que pon a guía turística para que se lle escoite. Eu creo que son do GES. Poden ser tamén. Mire, vamos a facer unha cousa, vamos a revisar o decreto e despois dígolle exactamente de que é. Mellor así. Non. E os audios tampouco foron os 2.000 euros, porque que vai, eso foron 60 ou algo así. Pode ser. Con permiso, teño un rojo tamén, bueno, hubo máis preguntas que non se contestaron, pero estas dúas eran importantes. Na páxina 94 dos decretos, ahora mesmo non recordo se os de maio de xuño, se ordena o pago por importe de 13.007 euros. Empedrados, xa falamos deles, quedou en decirme estos empedrados onde se realizaron e non me... Na Rúa Ancha, na Ancha non, perdón, na Real. Sí, pero é que a min soname que se contestou a semana pasada, pero foi na Rúa Real. En que parte da Rúa Real? Manolo, hai que ir máis pola xesta real, Voi moito. Pois ali taparonse varios baches. E hubo que levantar firme e botar pedra e tapar. Pero sí, taparonse bastantes, taparonse bastantes, vale. Sí, ali na entrada da xesta tapouse moito, xusto pasar o mercado tamén se tapou bastante. Na entrada a calle Ancha por arriba tapouse ali un grandón. Calle Ancha por arriba. Calle Ancha con Rúa do Anxo. Ali tapouse Calle Ancha non, perdón, Rúa Real con Rúa do Ancho. Calexón da Soidade. No, porque foi na Real. Pero no cruce co Anxo e máis ca Soidade. Sí, xusto. É que estou intentando non dar nombres, pero sí, diante da casa de Minguita. Da casa do cura de Noia, non a casa de Minguita. Bueno. Do cura de Noia tampouco. Do cura de Noia tampouco. Do cura de Noia non é. Non. Non é do cura de Noia. Pouco sabedes do pueblo. Bueno, vamos allá. Vexo o decreto 511-2025, páxina 146. Me explica, se é posible, como é que se lle abre un expediente administrativo a Portos de Galicia con resultado de multas coercitivas de 1.000 a 10.000 euros. Pola caseta de Roque. É unha orde de execución para que retiren a caseta de Roque. E podémolo facer. Entón, dixámoslle quita eso. A nos portos, enseguida, bueno, non nos multa, fatúranos. Pois nós dixámoslle quita a caseta de Roque, que é competencia nosa decirlle que a teñen que retirar. O sea, é unha orde de execución para que retiren a caseta o quiosco. Estáse referindo ao artículo 135 da Lei do Solo de Galicia? Non lle sei os números. Ese hai que sabelo. Usou moito, debía sabelo. Perdón, ai, Dios mío. Ai, señor. Mira, vamos a ver. Preguntáballe no pleno anterior, que foi o pleno de 31 de xullo,
sobre a solicitud de Costas sobre un edificio no Artón de Esteiro. Me confirmaron que se trataba do edificio, do local onde ocupa a sociedade esteirana. Lle pedía que mantuvera informada a corporación sobre o trámite. Hubo algunha resposta de Costas sobre... Non houbo máis movimento. 2 meses. Non hubo resposta. Non houbo máis movimento. Bueno. Non houbo resposta. Vale. Me vou a falarlle a miña moción número 43 de 29 de maio de 2024, donde o Pleno, por unanimidade, acordou solicitar que pola Xunta de Galicia se habiliten unidades de transporte desde o Concello de Muros ao Hospital Clínico de Santiago para os traballadores do Sergas residentes en Muros. E que quedou todo iso? Cal foi? Hubo resposta por parte oficial, por parte dos Sergas? Que actuacións se fixeron? Non houbo resposta por parte dos Sergas. Eu reunínme varias veces con traballadoras en femenino, porque a verdade é que as que veñen a Xunta a min son todas traballadoras. Falei incluso co Concello de Outes para facer a petición de forma conxunta, porque, creía que xuntando os dous concellos íamos a facer máis presión, e de feito entre as traballadoras tamén tiñan unión. Propúxenlle, xa se viña traballando co anterior goberno en Outes, e agora co cambio de goberno falei co novo alcalde e propúxenlle pedir unha cita en mobilidade para poder, para ir os dous acompañados das traballadoras do Sergas, porque así mo pediron máis unha vez. Do Sergas non, do hospital, perdón. Do hospital e das zonas. Mandeille un escrito modelo ao alcalde de Outes e estou agardando que me conteste para poder facer a petición de forma conxunta. Pero sí que se fixeron xestións. Bien. Continúo. A miña moción, no seu momento, moción 34, creo que se tratou no pleno de xaneiro, febreiro de 2024, acerca da modificación de ordenanza e regulamento do mercado municipal de Muros. Xa preguntei varias veces e volvo a preguntar, que xa van pasando meses. En que estado se encontra a proposta de modificación de ordenanza e regulamento do mercado? Pois traballando nela, pero sen rematar. Dá máis. Traballando nela e sen rematar. Se estivese rematada, tiñamola aquí no pleno. Non está rematada. Bueno, pois van pasando meses. Vale. Continuo. Acerca da clausura de un bar en Esteiro. Decreto na páxina 138 de maio, xuño ou xullo. Lle rogo, se me explica con todo o detalle que poda, o por que se clausura e se ordena o peche deste bar ou restaurante en Esteiro. O decreto foi o 509 de 2025 de 26 de maio. É un expediente... Espera, do 26 de maio. Estou pensando. Foi anterior. Pois entón é o... Sí. Nada, voulle buscar a información porque dime que é o decreto do 26 de maio, agora mesmo teño dúbidas. Entón, no próximo pleno, digo yo. Mais? Sí. Vou acabando. 3 ou 4 cousas. Non é gran cousa. Isto se pode ver, non pasa nada. Hecho que é. Bien. Acerca do camping a Bougan. Preguntado xa unhas e outras veces. En que estado se encontra... preguntaba antes... con tempo, se puxo en marcha o proceso para adxudicar as instalacións do camping da Bouga para que poden entrar en servicio neste próximo verán. Non foi. Preguntaba que é o que impide, pero, en definitiva, quero que me confirme algo, porque a mí me contan cousas, mándame algún papel, tal.
recibeuse no Concello a notificación da que concesionaria que había naquele momento, non sei agora, de que quería cesar na actividade. Recibeuse. Bien. Recibíronse no Concello as chaves das instalacións. Sí, que llas pidín eu. Recibíronse. Recibíronse que llas pidín eu. A semana pasada. As chaves recibíronse a semana pasada. Bueno, máis ou menos, ou a pasada ou fai dúas, pero eu creo que foi a pasada. Bueno, non pasa nada. Non pasa ren. Recibiron as chaves, recibiron un tumba tal e tal. En que estado se encontra? En que proceso se encontra? Pois mira, agora mesmo estáse, hai que pechar por un lado o procedimento de, de pechar a concesión, estánse rematando os pliegos, pero alégrame, de verdade, hasta parece que te dixen eu que preguntaras por isto. Alégrame que faga esta pregunta, porque unha vez a concesionaria anterior entregou as chaves, se pasado o mes de agosto, cando xa rematou tamén de forma definitiva o plazo de concesión que tiña, estánse preparando, acabando de preparar os pregos administrativos, acabando de preparar a valoración económica de como está o inmoble, de como está todo. Ademais, estáse limpando e desbrozando para poder facer unha xornada de portas abertas antes de quitar os pliegos, porque, vai ser unha concesión na que, quen se meta ten que pensar ben se se mete ou non, e a xente que quira, como queremos que poida ser un proceso transparente, todo o que quira, vai poder asistir a esta xornada de portas abertas para ver como está, en que situación está o inmoble, a que se adapta ou a que non, e, poder facerse unha idea da inversión que se precisaría. Porque sí que teño que dicir que se precisa, para poder poñelo a andar de forma ben, a inversión que precisa non é pequena. Entón, agora mesmo, anunciarase probablemente mañá ou así, anunciaremos o día definitivo para facer o día e a hora para facer a xornada de portas abertas. Estamos, mirando aí a disponibilidade do persoal e de que rematen de adecuar o sitio para poder enseñalo dunha forma presentable. Vale, continuo rematando, que xa borrei algunhas cousas daqui. En relación de postos de traballo, unha e outra vez, volvo a preguntar, nada novo, Ustedes o fixeron durante 8 anos, estando na oposición, e fixeron moi ben. En que estado se encontra a elaboración da RPT do noso Concello? No plenos anteriores, quedou vostede enviarnos o número centrado ao Partido Popular, que sí, existía un borrador, e non, eu non recibí nada. Non sei se polo Partido Popular se recibeu. Para canto foi ese borrador? Solicitouno por escrito? Non. Eu creo que no pleno falouse de outra maneira, non precisamente de solicitarlo por escrito, pero bueno, bien, me quedo aí. Bien. Por escrito o tema, Manolo, o tema. Bien, non pasa, non hai nada, non hai debate posible. Porque a lei non o permite. Bien. E non me desagrada. Carretera de Anido. Das rogos que tanto fixo o Partido Popular como fixen eu, baixaron un bache que volve a estar desgastado. Ben, moito tránsito. E non fixeron nada en outro bache que estaba a 10 metros deste bache anterior. Tampouco cambiaron, habíalle falado eu, de uns contenedores que están rotos, un está roto polos laterales e outro ten un furado no fondo que escupe todos os litios. Rógolle teña en consideración o tema dos contenedores e de tapar esos baches en condición. Cales son os contenedores que están rotos? Os que están ali no muelle pequeniño da baixada de Anido? Sí, xunto a fábrica o que foi a fábrica de Salazón. Bien, continúo.
En 24 de abril de 2025 faleille da Capela dos Remedios. Bueno, que ten unha fachada que está en un estado bastante feo. De todas, quixera saber, bueno, que podía haberse dirixido, creo que algo se falou deso, ou polo menos yo roguei aos propietarios pedíndolle que procederan a medida do posible á limpeza da fachada. Fíxose algo? Non se lle mandou limpar a fachada. Non se lle mandou nada. Bien. Volvo ca Capela das Angustias, un rogo que lle fixen en 29 de maio de 2025, situado ao lado do cementerio, que ali dentro estaba celebrando algún tipo de reunión botellón, que era necesario dirixirse aos propietarios para que amañasen a porta. Os propietarios tuveron muros. Teño foto de familia que fixeron un lote deles, son unha inmensidade deles. Foto de familia donde, enfrente mesmo da fachada. Fíxose algún... Puxeron a porta. Puxeron a portiña? Puxeron unha portiña, sí. Bueno. Sí, xa estaba posta en julio. Estaba posta en julio. No último pleno estaba estupendo, posta. Estupendo. E xa remato con isto que... Inés, perdón. Con isto que vexo hoxe, que se están pintando as líneas de zigzag. A mí me gustaría que me explicara esas líneas de zigzag, se supoñen que non se pode nin aparcar nin parar. Hai algo así? Carga e descarga. Carga e descarga. Carga e descarga. Prohibido aparcar, excepto carga e descarga. Sí, pero o que significan as líneas? Pois mire, están pintadas pola recomendación da Policía Local, que creo que saben un pouquiño de como teñen que ir as indicacións para aparcar ou como non. Eu tamén sei. Eu tamén sei, sin dúda ninguna. Fixéronse seguindo as indicacións da Policía Local. Vale. Moitísimas gracias, presidenta. Moitísimas gracias. Ben. Xa rematou. Pois, se non hai ningún rogo nin pregunta máis, levantamos a sesión. Boa noite. Boa noite. Bueno.